A Deputación de Pontevedra deu comezo ás obras de construción do seu novo parque central de maquinaria no polígono de Barro. O novo parque construirase nunha superficie de máis de 8.500 metros cadrados. O edificio constará de 3 zonas, a nave taller, un almacén e o bloque administrativo. Que vai a permitir que as persoas que traballan en infraestructuras teñan uns espacios moi dignos, onde está todo pensado tamén para que as persoas que traballan poidan estar en un equipamento que se sea digno. Co novo parque, a Deputación cumprirá con 2 obxectivos: renovar as instalacións do seu parque de maquinaria e recuperar a Xunqueira de Alba, un espazo que se rehabilitará unha vez rematadas as obras e logo de derrubar o actual parque. O obxectivo real que nos fai que nos traslademos, que é recuperar a Xunqueira de Alba. Neste século XXI é obrigado que as administracións públicas invistan recursos para recuperar o que nunca debeu ser maltratado dende o punto de vista medioambiental. Dende a Deputación sinalaron que o polígono de Barro é perfecto para o seu novo parque central pola súa localización e accesibilidade, un traslado que para o Concello de Barro supón un motivo máis para aumentar o atractivo do seu polígono. O obxectivo que eu creo que ten que ter este polígono, que sobre todo que poida ser o asentamento de moitas empresas relacionadas co sector servicios, non? Eu sempre digo, cando se inaugura unha empresa nova ou cando pide licencia unha empresa nova, que o tipo de empresas que se están asentando aquí en Barro pois son empresas blancas, por así decirlo, que non crean problemas de molestias e ao mesmo tempo que vai moi orientado pois, aos teus servicios da alimentación, da enerxía renovables. A obra ten un prazo de execución de 8 meses. Unha vez rematada, procederase ao derrube do actual edificio e a rexeneración da Xunqueira de Alba, cuns prazos similares, co que se agarda que o proxecto ao completo estea rematado no prazo dun ano e medio.